Algunha vez escoitaches falar da Nai Celestial? A Biblia é un libro que testemuña sobre Deus. Noso Pai que estás no ceo. Xesús ensinounos a existencia de Deus Pai. O apóstolo Paulo ensinounos a presenza de Deus Nai. En cambio, a Xerusalén de arriba é libre. Esta é a nosa Nai. Mesmo a través do principio da natureza, somos capaces de coñecer a existencia de Deus Nai. Flores con doce fragrancia e cor. Árbores verdes que se erguen cara ao ceo. O león, o rei do prado. Águia, o señor dos ceos. Peixes tropicais, a modelo do mar. E o bebé querido. Todos reciben vida a través das súas nais. Entón, que nos dá a vida espiritual? Do mesmo xeito que todas as criaturas vivas reciben vida das súas nais, a vida espiritual é dada por Deus Nai. O Espírito e a esposa din, ven. Quen escoita que diga, ven. Quen teña sede que veña. O que queira, que colla de balde auga da vida.